O embarque rápido de mercadorías era o que seguían buscando na segunda metade do século XIX aqueles que loitaron por traer o tren a Galicia. A gran parte da rede básica do AVE de Galicia segue en fase de proxecto. As obras van con atraso e a súa data de remate segue sendo obxecto de discusión política, mentres que noutras zonas de España xa gozan do tren de alta velocidade. E aquí é onde semella que a historia se repite, porque hai máis de 100 anos o ferrocarril tamén chegaba con atraso a Galicia. En 1848 inaugurouse a primeira liña de España, a Barcelona-Mataró. Pouco despois, aquí en Galicia, iniciáronse activas campañas promovidas por concellos, deputacións e bispados para fomentar a construcción dos camiños de ferro. Percibíase que era necesario contar co tren canto antes para modernizar o país. E mesmo chegaron a fundarse xornais co fin exclusivo de impulsar o tren, como o Faro de Vigo en 1853. O caso é que o Faro de Vigo, como outros xornais, ademais de promover o tren, foron voceiros dos grupos de poder da Coruña e de Vigo, que estaban en desacordo co trazado do ferrocarril. Estes desacordos non fixeron máis que frear a chegada do tren a Galicia. En todo caso, estas liortas non foron máis que unha xustificación dese retardo, pero cales foron as verdadeiras causas de fondo? A construcción do tren en España fíxose a través de concesións a empresas privadas favorecidas con subvencións públicas. As grandes compañías, a maioría estranxeiras, non vían moi rendible investir no tren en Galicia. Por qué? Pois porque daquela Galicia non se percibía como unha zona desenvolvida económicamente, xa que era un país eminentemente gandeiro e pesqueiro, e porque ademais aquí había moitas dificultades orográficas que encarecían o trazado do ferrocarril. O caso é que o primeiro tren non se puxo en marcha na nosa terra ata 1873 e saiu daqui, de Santiago, da antiga estación de Cornes, que hoxe se está restaurando. Aquel tren e esta estación teñen a súa propia historia. Xoan Arguindei Brusén é propietario da fábrica de curtidos de San Nicolás, un dos máis de 20 curtidoiros que se estenden nas beiras dos ríos Sar e Sarela en Santiago a mediados do século XIX. Hoxe atende a visita do británico John Stephenson Mull, principal accionista da compañía que está a construir a liña férrea que vai unir Santiago co Carril. Arguindei é tamén accionista da compañía, aínda que a pequena escala, e está preocupado porque as obras do tren avanzan lentamente e el necesita sacar pronto os seus produtos cara ao porto de Carril. Dalí, en barco, os seus curtidos irán ata Cádiz, o seu principal mercado. Mull asegúralle que estea tranquilo, porque acaba de lograr un empréstito dun banco inglés e agora as obras irán moito máis rápido. O británico lémbralle tamén que por fin xa conta coa axuda presupostaria do Goberno de Madrid grazas á intermediación do ministro santiagués Eugenio Montero Ríos. Foron os pequenos industriais, os homes de comercio e de negocio de Santiago, como Juan Arguindei, os que impulsaron a primeira vía férrea de Galicia, para facer realidade o vello soño de converter Santiago en porto de mar. E fixérono desde aquí, desde a Sociedade Económica de Amigos do País. Pero o certo é que estes homes non tiñan os cartos para construir o tren, así que tiveron que acudir ao constructor británico Stephenson Mull. John Stephenson supervisa as medicións nos terreos que vai atravesar o último treito da liña ferroviaria Santiago ao Carril. Despois de 9 anos xa queda pouco para rematar os 42 kilómetros da obra. Os traballos demoráronse moito por falta de cartos, pois o trazado en sí non presenta grandes dificultades orográficas. Tan só houbo necesidade de construir 2 pequenos túneles e varias pontes. A pesar diso, máis de 1000 obreiros galegos participan cada día nas distintas tarefas de construcción. A inauguración foi todo un acontecemento, pero a verdadeira festa inaugural tivo lugar aquí en Santiago. Desde esta estación de Cornes partía aquel primeiro tren galego que tardou 2 horas en chegar desde aquí ata o Carril. A esta estación de Carril, hoxe convertida en museo, chegou aquel primeiro tren que circulou en Galicia. Daquela Carril era concello e un importante porto desde o que embarcaban as mercadorías que chegaban ata aquí en tren.
Este debuxo da época ilustra o momento no que o 15 de setembro de 1873 saía de Santiago o primeiro tren con destino ao Carril. A plataforma da estación de Cornes era un auténtico fervedoiro de autoridades. Alí estaba o constructor da liña, Stephenson Mull. Tamén Xoán Arguindei, xunto a outros homes de negocios e, por suposto, a Corporación Municipal Santiaguesa en pleno. Para todos, era un día de festa. De agora en diante, os santiagueses ían poder competir en condicións máis favorables coas cidades portuarias da Coruña e Vigo, daquela con maior vitalidade económica, pero aínda sen tren. O tren, o Compostelán, iniciaba a súa marcha con moitas esperanzas postas nel. Esperanzas que non se materializarían. Este é un dos panos que regalou o Concello de Santiago aquel 15 de setembro de 1873 na inauguración do ferrocarril compostelano. E gárdase aquí, no Museo John Trulloch en Iria Flavia. John Trulloch, que era avó materno de Camilo José Cela, converteuse en xerente do Compostelán a partir de 1882, cando os prestamistas ingleses que financiaran a obra se fixeron co control pleno da compañía. En realidade, o Compostelán nos seus primeiros anos tivo escaso tráfico, e só se fixo rendible cando se ampliou a liña a Pontevedra en 1899. En todo caso, para Galicia, o verdadeiramente trascendente foi a apertura das liñas da Coruña-Madrid en 1883 e Vigo-Madrid en 1885, que chegaban con case 25 anos de atraso con respecto a outras zonas do Estado. Estas liñas fomentarían novos tráficos a grande escala, como ao comercio de gando e peixe.